Estas imaxes son de comezos deste mes cando a alarma saltou neste CEIP da Lomba en Vilagarcía polos desprendementos de cascallos da súa fachada. Unha situación que xerou moita preocupación entre as familias polo perigo que supoñía e que levou a Xunta a actuar de urxencia para evitar posibles novos riscos. Significaba un riesgo para o alumnado e para o profesorado e, por tanto, a Xunta de Galicia, desde a súa responsabilidade, pois, levou a cabo unha limpieza profunda de toda a fachada con alta presión para sacar o desconchado que había na fachada e a continuación pois se repuxeron. Logo do desencontro co Concello de Vilagarcía sobre a quen lle correspondía asumir estes traballos, finalmente foi o Goberno galego o que levou a cabo o arranxo, que ascende a uns 35.000 euros. Finalmente foi a Xunta que asumiu a totalidade das obras, porque aquí non se pode andar vacilando ante a seguridade de risco do alumnado e, polo tanto, a Xunta pois, tomou a decisión de invertir pois máis de 30.000 euros nesta primeira actuación. E unha vez rematen, técnicos da Xunta volverán revisar as instalacións. Unha vez realizada esta primeira obra, digamos, de mantemento, pois serán os técnicos os que pois nos digan se hai algún problema máis. Se hai algún problema máis, por suposto, a Xunta actuará. E iso é o que estamos a facer neste momento no Colexio da Lomba. Por outra banda, sobre outra deficiencia que denuncia a AMPA deste centro, sobre a necesidade de aumentar a altura das barandas das escaleiras e corredores, dende a Xunta asegura non ter constancia e que todo cumpre a normativa. Cumple todos os requisitos, posto que este centro foi do ano 2008, e do ano 2008 pasou evidentemente por a licencia municipal que tuvo que dar xa e cumpliu os requisitos actuais. Non vemos ningún tipo de circunstancia allea o que pode ser a legalidade dese tipo de barreiras. Non, eu creo que, en principio, non me consta ou non as teño. E indica non ter coñecemento da petición dunha xuntanza para tratar este tema ou a falta de persoal no centro, como aseguran ter solicitado en distintas ocasións dende o colectivo de Nais e Pais.